A Consellería do Mar vén de publicar a orde de axudas para proxectos colectivos de recuperación da biodiversidade mariña e fomento da sensibilización ambiental. A convocatoria de axudas son os proxectos colectivos para a recuperación da biodiversidade e que atenden a, por un lado, a formación medioambiental que se pode contribuir, pero tamén a asistencia técnica para mellorar a xestión dos bancos naturais e tamén o que é o control e vigilancia dos seus propios bancos marisqueiros. Esta convocatoria dirixida a confrarías e agrupacións de produtores inclúe unha importante novidade, a implantación dun sistema de xeolocalización para os vixilantes das confrarías. Cada un levará un dispositivo que permitirá facer un seguimento real do traballo e dispoñer dun histórico da actividade. Esta medida, que xa foi trasladada ás diferentes federacións de confrarías, permitirá mellorar a coordinación entre os efectivos de vixilancia ao tempo que se lles dota de máis seguridade. O que pretendemos é que a través de estas novas tecnoloxías podamos mellorar a eficiencia e tamén a seguridade dos vixilantes e gardapescas que están a contribuir a mellorar estes proxectos. Desta forma se pode mellorar a eficiencia e ter localizado en tempo real o que se está a facer e, por outra parte, lles ofrecemos tamén a estes gardapescas unha maior seguridade no seu traballo. A Xunta de Galicia destina a esta convocatoria 5 millóns de euros, repartidos en 2 anualidades. As solicitudes poderán presentarse unha vez finalizado o estado de alarma. Dende entón, o prazo estará aberto un mes.